Después de casi 6 años, no, ya hizo 6 años, sí, no, casi 6 años, ahora en julio, 6 años, vamos a subir el capítulo 12, la finale de Muchos niños y pocas nueces, por fin. Voy a conseguir acabar con la Normal Family. Hubo 57.000 actualizaciones en medio, porque llevo también sin jugar como 2 años. Entonces, va a ser mi última partida de los Sims 4, porque después voy a desinstalar el juego. Por que estou falando en castellano? Non sei por que estou grabando en castellano, teño un mod en castellano e esta serie sempre foi en gallego. Así que vamos a pasar a galego, vale? Vai ser a miña última partida dos Sims, vouno desinstalar pa sempre jamás, porque ocupa moitísimo no ordenador, estame ocupando aí un mogollón de recursos e espacio que prefiero ter pa outra cousa. Objetivos que temos, pois casar á tía. Fixen unha encuesta un día en Instagram, a ver si preferíades a Manolo del Solar ou a Raúl. Elegistes a Manolo, así que vou a casar a Manolo. Despois, Eric Firulais, tiñamos pensado que deixara embarazadas a un montón de tías e que tuvera un montón de fillos, pero bueno, non sei se o mantendremos, porque bueno, aínda estuvo con bastantes tías. Non sei se eso nos dará tempo a facelo. Las reliquias ancestrales, xa veremos si facemos esta misión. Ao mellor facémoslle un pouco a la ricachona, que non tuvo moito desenvolvemento aquí. Bueno, estuvo aquí con Guillermo, pero bueno, está con Antonia, seguirá casada con Antonio. Esta por fin tuvo a Antón Normalman, que é o fillo de Firulais e Antonio, que está aquí porque Ribi non quere fillos. Ribi non creo que a desarrollemos máis, nin a Juana Cona, que irá vivir con seu pai. E a Normal Man tiñamos pensado casalo con Victoria Rodríguez. Isto é novo. Comidas preparadas 12, duchas 29, besos 128, visitas al baño 73, acontecimientos invitado 18, ñiquiñiquis 36, paréceme poucos ñiquiñiquis. Ir aquí obedecidos 39, sesiones de sueño 116, peleas ganadas 0, comidas 42, desmayouse, viu incendios, vale, caprichos cumplidos 110, sí que lle cumplimos un montón de caprichos para ter tal. Momentos de coqueteo 239, e pois momentos de felicidade. Antonio, cantos ñiquiñiquis tuveches? 10 ñiquiñiquis solo. Lo siento, Antonio. Con Manolo e con Antón, realmente non sei que facer con Antón. Creo que esta muller é demasiado pa 2006, pa 2006, pa 2026. Fantástico, eres ti a que destrozas todo. E despois repara isto. Manolo, estás na casa? Aí está aí túa nai. A ver si se pira. Non tedes máis camas? Ah, non podedes botar á tipa. En plan, pírate. Non conoces a nai de Manolo? Non estou segura de eso. A ver si se pira. Venga. Bueno, pois pídelles matrimonio xa. Ah, por fin se pirou. Ahora cambiaron esto, eh? Du, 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 du. E agora non podo. Que? Que pasou? No, non vayas. Ai, no, padre de Manolo. No, deixa, non extingas. Ah, jolín. Eu vin ao pai de Manolo moi ben nese sitio pa morrer. Oh. Yips, yips, yips. Fantástico, están prometidos. Ah, están os cumpleaños de todos estes. Fantástico. A esta convírtese en adulta, entendo. Pois despois do teu cumpleaños vai a ser unha boda. Esta era a nosa antigua casa. No. No, é parecida, eh? É parecida á nosa antigua casa. Shabidaza, Doba. Dios, que voz máis profunda ten. Está aí o teu hermano, eh? Dios, é que ten voz de seductor, eh? Ringe. A que non quere. Umbraza? Huh? Zoe Patel. Como que ve? Oh. Pero que fixeches ti? Fuma Kimba. Ah. Oh. Ephedra Yambara. Oh, you're Drift. Non está funcionando, tío. Ah. Oh. Eh! Tiróusenos ela, eh? Que eu non lle din a beso. Sturm Garsha Tharg. Tharg Tharg. On Rum Mira que tocas mal, Mariana. Esta porque chora? Ah, porque destrozache la casa. Ti aquí sobras. Vamos ir a buscarche un pai. Hola, padre. Veño quedarme nesta casa. A onde vais? Ah, á escola. Vas ser parexa de Zoe Patel, eh? Gústame pa ti. É o teu estilo de tía. Sí, podedes. Eu Zabatana. Yaffa. Noosh noosh. Snurks. Son parexa, fantástico. E outra vez, por si acaso non quedou preñada da primeira. E ti invitaches a outra a vir? Ah, está aquí. Está aquí, está aquí, está aquí. Está aquí. Oh, un abrazo. Guau, que pintura dun galo. Sorba. Oh. Enemigos a novios. Oh. Enrollarse, claro que sí. Fruit Zumba. E pois pídeslle ser pareja romántica. Rosa, a nosa antigua enemiga. Cheiramos un pouco, eh. Igual cheiramos un pouco pa vir aquí a donde a Rosa. Mira o noso fillo. Como se chama? Neil Armstrong. Pero este non é Armstrong, este é Espinosa. Este non era o dos veciños. Por que vive aquí Neil Armstrong? A ver quen é. Bebé nacido. Soy Rosa. Era para decirte que he tenido un bebé, se llama José. Ah, fantástico, non sabía nin que tiña aínda algún fillo. Francisco, excúsaste enfadar cando ti ligaches comigo. Fatal. Vamos pa outro sitio. Esto non está funcionando. Este tío non sabe ligar nin a mitad co outro. Ui, ah, pero é vella. Con esta xa tuvemos. Ah, pero esta é nova. Vamos con Anne Rodríguez. Vámola invitar aquí, porque esta xa é amiga nosa, entonces vai ser máis fácil o ligue. Bueno, ahora estou ligando con esta, así que voulle dar un primer beso aquí diante da mitad das miñas queridas. Wabarani Bayuni. Ei, ei. Darlle o primer beso. Pasa destas. Esta que quere? Despedirse. Oh, no, as outras están todas en plan mal. Esa é Zoe Patel. Ai, no. Zoe, non tes que marchar? Fantástico. Vamos a por un bebé, Ane. E vamos ir dúas veces a por un bebé. Por si acaso. A Zoe Patel embarazámola. E non podemos viaxar, sí. Espera. Voulle pedir unirse á unidade doméstica, a ver o que me di. Vale. Vale, entonces aquí vouvos mandar a esta e vou seguir aquí nesta casa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e vai esta con vós. Fantástico, así tedes xa un bebé cada unha. Fantástico. A ver, eu sei que a esta lle gusta o rollo. Venga, primer beso. Aquí románticamente cas fuentes. Acabo de dar cuenta de que puxen as fuentes enfocando a nada. Fantástico ir xa por un bebé directamente. Perfecto, espero que se quedara embarazada. Hacer ñiqui ñiqui aquí con... Podo elegir. Ah, que está aí Zoe Patel. Pois pírate antes de que te descubra. Zoe Patel vén moito por aquí, pa estar preñada. Jolín, e ti arregla eso, por Dios. Sodes uns petardos. Venga, son as 5 da mañán e o día do cumpleaños do rapaz. Deste. Que non é pa nada feliz. Vai saludar a teu pai. La muerte es inevitable, que? Que pasou? La muerte es inevitable, Larica lo sabe. Es solo que jamás creyó que pensaría en ella tan pronto. Todavía tiene mucho que hacer. ¿Cómo conseguirá Larica llegar a todo con la muerte a la vuelta de la esquina? ¿Qué pasa? Larica, te vas a morrer. La ricachona se va a morir. Asustada. Terror acechante. Decoración de cumpleaños. E aquí. Soplar las velas. No, ti no, ti no, ti no, no, no. Ti no. Bueno, adelantamos o cumpleaños desta. Añade outra vez velas de cumpleaños. Despois miramos. Celebrar, dice celebrar. Por qué? Non podo soplar ao chaval? Ayudar con las velas. Firulais, ayúdale con las velas. Axuda ao rapaz cas velas, venga. Venga, estamos todos aquí po cumpleaños do rapaz. Fantástico. Totalmente ao azar. É un lobo solitario. Ah, no, no, un lobo solitario quedamos. Quedamos en que era un lobo solitario. E esto, bueno, social. Ai, que pintas tes! Que pintas de retrasao. Me encanta. Vale, pois, como vedes, cambiei solo a pucha, porque me encantou, o sea, ten os colores verde da nai, os ollos chinos do pai, é perfecto, e además viste estrafalario, o sea, Antón Normalman, é genial. Vouno deixar así, ca súa coletilla. Vale, a roupa formal deixeille a que viña por defecto, con este tono naranjita. Vale, a de deporte cambieille solo este color, mala gorra, pa que seguira cos seus tonos verdes e naranjas. Pa dormir naranja, simplemente cambiei o recoloreei o que viña por defecto, con gafas de sol, porque ten moito swag pa dormir. De fiesta, de verde e naranja, traje de baño. <laughs> Viña posto co gorro este, co traje de baño, así que non querrá mollar o pelo. Vale, para o frío encantoume, o sea, viña por defecto e pa calor, nada, eso, naranja e verde. Así que vai ser o seu looking. Encantoume este tío raro. Ah, primeiro foi a min e pois agora vai a xunta desta. E este? Ai, José! Os teus fillos. Encántame José. Joder. O outro berrou ao chaval e quedou o chaval aí chorando. En Fabilobo. Primer beso, primer beso. Aí co fillo chorando. Neeb. Ah. Pensei que iban decir, chaval. Ah. Como? Agora non che fai gracia, pero cando veo Firulais por aquí ven que te rías. Nesplina. Yanu Borps. Frispa Carif. Ahora dime que sí. Eu non sei como non chaman. Aí está. Primer beso con esta. Esta quen é? Silviana, Silvio ou Silvia. Sanadayola. Oh, Shubirao. Oh. A ver, este tío é un petardo pos ligues, eh. Bueno, a ver, sabedes que este tío é un desastre pos ligues así que vou a pasar del. O sea, Eric Firulais, eres unha decepción pa túa familia. Vale, vaste casar con Zoe Patel, vas ter unha filla con ela. Vamos a pasar do calendario este que temos porque tarda moito tempo, entonces vamos a facer que esta máis este sean xa adolescentes. Vamos a facer que este Antón sea maior, perdón, a Normal Man sea maior e se case ca súa novia. Vale, vente, soplar velas. Vete ti soplar velas. Vale, que eres malvao. E o siguiente rasgo teu vai ser amante del arte, malvado, creativo e amante del arte. Fantástico. E agora tes que chamar á túa novia. Vente. Xa vas crecer. No! Ahora ti vas facer unha tarta de cumpleaños. Añade velas de cumpleaños, por favor. Finale Bobo. No! Ponlle as puñeteras velas antes de que veña alguén. Vale. Cumplir años. Victoria Rodríguez. Robahay. Hey, Barangi. Fantástico. Ah, ajá. A ver, ti vas ir vivir pa casa deles. Tiriri. O momento máis romántico. Sangula Bataso. Bomita Fanoi. Bravo! Oh. Yay, Bulurvi. Oh, wow. Que veu esta? Toda embarazada. Heaven. Pero eu non quería que viñeras ti. Eu quería que viñera Zoe Patel, que está aí. Zoe Patel. Claro que sí. No. Fantástico. Vale, pois ahora vamos a organizar bodas. Bueno, pois eu ahora sí que teño que ir parando. Aínda que grave dous días diferentes, vouno usar nun día solo. Así que vou parar, porque xa estuve xogando como 2 horas. Bueno, deixémoslo por aquí. Hasta las bodas.